O presidente en funcións da xunta salientou o potencial de empresas como parte non na dinamización do tecido industrial galego. O titular do Goberno de Galicia en funcións, Alfonso Rueda, visitou esta mañá as instalacións da empresa Partenón en compañía da Conselleira de Economía e Industria María Jesús Lorenzana. Nese escenario, o presidente da Xunta avalou o seu labor de empresa como un gran baluarte do tecido industrial galego e destacou a firma como un dinamizador da o mesmo. Eh esta é unha empresa a mostra de Galicia Calidade. Compite en todo o mundo, compite con ventasa, suministra a moitísimos corpos de emergencias, a forzas e corpos de seguridade en Galicia, en, en España e no mundo. E se pode imaginar que isto non é nada sin selo, que hai que ir con moitísima calidade, con moitísima innovación, con moitísima forza, e, e eles o fan o eh, mesmo decía o ano pasado, medraron e eh, teñen moi boas perspectivas. o tanto, eu quería vir aquí a facer ese recoñecemento Alfonso Rueda quixo poñer en valor o labor da Xunta de Galicia dando axuda a todas as empresas que forman o tecido productivo autonómico. Fer esa estabilidade, esa seguridade, esa confianza para os que están investindo, os empresarios, desde os máis grandes hasta os máis pequenos, que están investindo en Galicia, arriscando o seu patrimonio, creando postos de traballo que sintan ese ambiente acolledor, ese ambiente cada vez con menos burocracia, con asudas cando son necesarias por parte da administración, ese estímulo, esa Eh, acompañarise no seu camiño e eh, todo o que ten que ver cos trámites administrativos, co impulso que hai que dar no momento en que o necesitan, con remover obstáculos, desburocratizar. O titular do Goberno Galego destacou a capacidade de innovación e de competitividade da empresa dirixida por Alejandro Marqués de Magallanes, a que destacou como representante de tantas empresas familiares que hai en Galicia.